O programa, deseñado pola Área de Cultura do Concello de Carballiño para estas 2 semanas do mes de xullo, contempla a celebración dos concertos aprazados do ciclo Feito no Carballiño e, entre outras actividades, a celebración da 15ª edición da Festa da Palabra, o vindeiro día 29 na Insua dos Poetas, con especial dedicación ao poeta Arcadio López Casanova. O concelleiro de Cultura, Diego Fernández, fíxonos un resume destas actividades. Despois dunha intensa actividade cultural destes días, pois este fin de semana pois xa continuamos co Festival de Música Feito no Carballiño. Se pospuxo outro día a data do concerto de Imposi Blues e Susi Q's, que pasan a ser este venres, serán a partir das 8:30 na Praza Irmás Prieto, onde teremos noite de rock and roll, e a verdade, pois, para nós é importante que os grupos locais teñan o seu oco dentro do que é a programación cultural do Carballiño, pero tamén é importante para eles, pois, tamén que lle sirva, pois, a súa casa, pois, un pouco de escenario e que podan visualizar, pois, outras vilas e dentro algo que disfruten tocando. Despois o luns tamén teremos o concerto de SES, dun grupo local daqui do Carballiño, que depois conta con convidados pois máis tarde pois continuaremos con esa Festa da Palabra tamén, dedicada a Arcadio López, que como sempre pois se contará con moitísimas sorpresas. Habrá pois tamén unha nova escultura dentro dese gran parque escultórico de Galicia que é Insua dos Poetas. Tamén pola tarde teremos o Festival de Habaneras, que é un festival pois único e que, dende logo, pois para nós tamén pois é moi importante. A Coral do Orfeón traballa durante todo o ano para poder realizar este evento que atrae moitísima xente, e tamén pois a parte pois habrá outras actividades como pode ser o rally, que tamén achega a milleiros de amantes do motor a nosa vila, tamén é un revulsivo económico importante, igual que pois outra serie, como pode pasar pois cas exposicións de potiños que están espalladas pola vila e que tamén pois lle teremos que agradecer pois ao traballo que fan durante todo o ano, e dende logo que nos permitan pois ou convirtan o Carballiño pois nese epicentro da fotografía durante todo o ano aquí en Galicia.